A Xunta reforza a prevención dos incendios forestais no Porto do Son con traballos de biomasa nas 5 parroquias consideradas prioritarias, unhas actuacións que buscan reducir riscos e mellorar a protección das vivendas. A parroquia de Xuño no Porto do Son acolle estes días traballos de xestión da biomasa nas chamadas faixas secundarias de protección fronte aos incendios. A conselleira de Medio Rural, María José Gómez, visitou a zona para comprobar o avance dunhas actuacións que se desenvolven ao abeiro do convenio entre a Xunta e a empresa pública SEAGA. Porto do Son é un concello que leva anos adherido ao convenio de faixas. É verdade que os traballos non se fan de un día para outro, senón que é un proceso continuado no tempo e que se vai encadenando. E como podemos ver, é un concello que ten as faixas das vías municipais feitas, algo moi importante, que tamén son faixas. Estamos a traballar aquí pois nesas 32 hectáreas que os propietarios contrataron coa empresa pública SEAGA para limpar as súas parcelas. No conxunto do municipio hai contratadas actuacións en 188 parcelas distribuídas polas 5 parroquias priorizadas do concello, cunha superficie total de 32 hectáreas. Aquí somos un concello de alto riesgo de incendio e é verdade que cando veñen a prender o lume, veñen e saben ben o que fan. Cando veñen estes ventos do norte, cando encenden pola noite, que non poden traballar os medios aéreos, e todo ese traballo pois é unha prevención, vale? Que estean as franjas limpias e, máis que nada, protexer os núcleos de población, proteger as casas, que é o principal. A titular de Medio Rural lembrou que a limpeza destas faixas é responsabilidade dos propietarios dos terreos, aínda que a Xunta facilita a súa execución mediante este acordo que permite contratar os traballos a un prezo reducido. É moi importante a colaboración da cidadanía, efectivamente. As fincas son dos particulares que teñen a obriga de telas limpas. Neste caso, pois os particulares propietarios contrataron coa empresa pública pois a limpeza destas parcelas. O que non o fai pode o facer pois por medios propios, efectivamente, pero o importante é ter limpas esas parcelas a carón dos núcleos, porque desa maneira protexemos mellor as vivendas. Segundo destacou Gómez, este programa xa permitiu actuar en máis de 2.600 parcelas de 70 parroquias priorizadas de toda Galicia. O convenio con SEAGA conta cun investimento anual de 25 millóns de euros e suma xa a adhesión de 299 concellos galegos. A Xunta insiste en que a prevención durante os meses previos ao verán é clave para reducir o impacto dos incendios e reforzar a seguridade das zonas habitadas máis expostas ao risco forestal. Estamos, dicía o alcalde, nun momento de máximo risco polas altas temperaturas continuadas. A partir de mañá a previsión mellora un chisquiño, pero hoxe é a noite de San Xoán, é importante disfrutar, pero é importante disfrutar con sentidiño, non?